O venres a 7:30 da tarde declarábase o incendio no Monte da Fracha. As lapas comezaron no termo municipal de Ponte Caldelas, na parroquia de Xustáns, aínda que rapidamente se estenderon até o concello de Pontevedra. Ponte Sampaio e a Canicouba foron as parroquias máis afectadas. Desolador ir ali e ver toda a superficie, todo o val, o cerca que chegou de algunha maneira ás casas, porque había dúas vías de entrada, a lingua que foi, o frente que foi cara a Ponte Sampaio e cara ao Vilar, pero tamén polo outro lado chegou ata cerca do río e incluso por arriba, pola zona do Mirador, se chega a cruzar, podería entrar na Canicouba pola parte alta da aldea. Entón, pois, levámoslo dicindo todo o fin de semana, momentos tensos, de preocupación. Este mediodía a Consellería do Medio Rural daba o por fin por controlado. Segundo os datos oficiais, as lapas arrasaron 380 hectáreas, afectando tamén o Parque Forestal da Fracha. E a parte do Mirador, por sorte, non chegou a entrar, fixeron cortalumes de ali para baixo e frenou na pista xusto ao lado do Mirador. O Mirador non está afectado, pero si hai unha parte do parque que sí. Dende o Concello de Pontevedra explican que esta semana os técnicos municipais avaliarán os danos. Polo de momento non está cuantificada a superficie de parque afectada. Durante a semana terán que pasarse os técnicos pois para avaliar un pouco cal é a situación, que medidas hai que adoptar, cales non, porque, tampouco sabemos a afección exacta das plantas e das árbores, porque si están queimadas, non sei se algún é recuperable ou non. Vilaverde aproveitou a súa comparecencia para facer un chamado sobre a necesidade de deseñar unha política forestal para todo o ano, con medidas que ordenen os montes, os fagan productivos e que eliminen o monocultivo do eucalipto.